Estamos a principios de marzo e os raposos aínda están en celo. Quizais debido ao mal tempo que tivemos durante os 2 primeiros meses do ano, o celo atrasouse. Pero o certo é que seguimos a ver raposos moi activos, cos seus berros que provocan arrepíos, na soedade da noite na fraga.